Benvidos a nosa presentación do Sistema Solar. Como vemos, tenemos aquí unha variedade de 7 planetas. Mercurio, Venus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Vamos a empezar por primer planeta, Mercurio. Mercurio é o planeta máis cercano ao Sol e tamén o máis pequeno. Pero se contamos a Plutón como se fora un planeta, Mercurio sería o segundo máis pequeno. Venus é o planeta máis quente do Sistema Solar. E ten unha atmósfera densa. Terra se recoñece como planeta azul E ten porque todas... ten o 70% de auga. E tamén ten todas as variedades para poder teñer vida. Terra, obviamente, auga e suficiente calor e luz para poder sobrevivir. Junto ao seu satélite, a Lúa. Marte se recoñece como planeta vermello. Ten o volcán máis grande de todo o Sistema Solar. Júpiter é o planeta máis grande de todo o Sistema Solar. É un xigante gaseoso, como podemos ver aquí. Ten unha tormenta activa hai máis de 4.000 anos. Saturno é o planeta con máis lúas. E tamén, como podemos ver, Ten un anillo. ten anillos. É o segundo planeta máis grande do Sistema Solar. Urano é un xigante gaseoso que ya ten as temperaturas bastante baixas e dura un montón chegar hasta o que podrías morir? Urano. No, Neptuno. Urano ya lo hemos dicho. É o planeta máis frío e alexado do Sol. Se din que se tarda un montón en dar toda a volta. O algo así. Alrededor de 630 anos, algo así. Vale, ahora vamos a empezar con las curiosidades, ¿por qué no? Curiosidad número 1. Mercurio no é o planeta máis quente, ese Venus. Debido ao tamaño de Mercurio, os rayos de luz dan directamente a Venus. Porque é moi pequeno. Venus. Marte. Este non ten ninguna curiosidade, xa que diximos xa unha, non ten máis del, que nun momento tuvo vida. Júpiter. Este como é un xigante gaseoso, nada máis tocalo, pois desintegras en medio de Júpiter ou algo así. Saturno. Se di que os anillos de Saturno está hecho por fragmentos das súas lúas. Urano. Este non xira como o resto. En vez de xirar horizontalmente, xira verticalmente. Neptuno. Tamén é un xigante gaseoso que é moito máis pequeno que Júpiter, obviamente. Curiosidade extra de Saturno. Este é o planeta con máis lúas existente. Curiosidade do Sol. Este xa gastou a mitad da súa vida.